Tes que estudiar 50 anos para dominar a onda vital. 50 anos? Conseguino! Pero non se pode comparar co que fai o xenio da tartaruga. Estupendo! Ese é o neto de Son Gohan. Como? Son Goku é o neto de Son Gohan? Que? Oh, non o sabías, mestre? Xa me decato. Agora que me lembro, Son Gohan díxome unha vez que atopara un neno cun rabo e que o estaba a criar. Debeo de estar criando bastante ben. Hola, rapaz, como lle vai a Son Gohan? Pois xa hai moito tempo que morreu. Morreu? Oh, mira que pena. E por que non ves a miña casa? A súa casa? Incluso podes chegar a ser mellor que min, pero para iso tes que adicarte a fondo e entrenar moito. De veras? De acordo, irei tan pronto como consiga todas as bolas.